Bo día, moitísimas gracias por estar aquí acompañándonos nesta festa de inauguración da Feira do Libro de Santiago de Compostela. Hoxe damos comenzo a unha das feiras máis antigas de Galiza. Quero pediros que me permitades que me dirixa especialmente aos meus colegas. Lembrades aqueles primeiros anos de feiras nos que chegábamos cargados con libros e con moitísima ilusión e ganas, a pesar de que as casetas filtraban agua, a choiva enchoupaba o paseo, tiñamos que poñer cartóns para que a xente non se enchouparan os zapatos, non? E lembrades o son da algarabía, as idas e vindas das caixas de libros. Desde aquela xa choveu. E aquí seguimos, aquí estamos, ano tras ano, con ilusión, adaptándonos aos tempos, con melloras, con dificultades tamén. Moitos preguntádesnos, por que seguides aquí contra vento e marea? Cal é a vosa motivación para sair á rúa? Cando nos vedes na rúa, que estades facendo? Por que estades na rúa? É unha utopía, un idealismo. Hai quen di que somos dunha pasta especial, que si somos boa xente, que por riba da rentabilidade sempre hai un entusiasmo, unha convicción de que nos mantén a flote. Pois ben, atrévome a responder como membro deste colectivo que a motivación de sair á rúa é o encontro. Saír das nosas librerías, abrir as portas e abrilas máis aló das nosas estanterías. Isto facilítanos este encontro convosco e cos profesionais deste mundo do libro. E a convicción é que só nos mantemos a flote se permanecemos unidos. E é que os escritores, editores, tradutores, ilustradores, distribuidores e vós, os lectores, formamos unha rede contagiosa de ilusión colectiva. E esta motivación e esta convicción que temos se cobra en realidade se parten dunha experiencia física na que poidamos vernos, tocarnos, conversar, saudarnos sin pantallas, sin teléfonos. Así, corpo a corpo. Nos os libreiros creamos universos según a nosa mirada e a nosa maneira de buscar e de seleccionar. Aí sí que estamos volcados das nosas referentes. Pero somos depositarios, e creo que somos moi conscientes, dun inmenso patrimonio cultural. E este legado dos libros é tan grande, tan grande, tan grande, que necesitamos do saber libreiro para albergalo e para ordenalo. Se non, sería moi difícil o acceso a toda a cultura. Vos, cada vez que comprades un libro, confirmádenos que queredes saber máis, que vos interesa o que outros teñen que dicir, que estades abertos a conversar e abrir o voso horizonte de sentido. E dadesnos ánimo, esperanza en que a nosa tarefa ten sentido. Fai pouco leí un libro de Joaquín Rodríguez, Lectocracia, unha utopía cívica. Entre outras cousas que di, é que a palabra escrita tamén é palabra viva. O exercicio e a práctica da lectura alimenta o espírito crítico, o pensamento capaz de trascender o que levamos, de trascender e nos leva a un campo de diálogo entre os autores e nos fai pensar e nos cuestionan. Sabemos que a utopía cívica sigue viva e está nos libros que a través da historia foron escritos. E que lelos é importante para comprender esa utopía. E sabemos que a nosa misión é propagala. Jorge Carrión, que moito coñece este mundo libreiro, hai uns meses, nunhas jornadas que tivemos, decía unha cousa, decíanos que unha librería é un espazo sacro, que require un ritual para chegarse ao libro, con respeto e con gratitude. E millor se é en grupo. Canta razón ten. Grazas por este recoñecimento, Jorge. Con cultura ganamos en humanidade. A alma aliméntase con ela e a creación.
A lectura e a escrita son como ese músculo que exercitamos diariamente. Ese exercicio pode nos levar a ir entendendo o pasado, interpretando o presente e asomándonos un pouquiño ao futuro. Por isto é necesario que vendamos e compremos libros, como resistencia e militancia por un mundo máis consciente e comprometido coa humanidade. E para que a profesión de libreiro permanezca viva, camiñando cos tempos e ofrecendo as mellores lecturas. Hoxe vai por nós e as nosas librerías. Que gocedes destes días entre libros na rúa, sós ou en grupo. Sexamos todos benvidos á Gran Festa do Libro de Compostela. Moitas gracias.